E esa Galiza en pequeno que nos deixa o PP é a mostra da súa incapacidade política. Pola contra, desde o BNG pensamos unha Galiza en grande e saímos desta asamblea coas pilas cargadas e coa vocación de gañar para poñer en marcha esa Galiza grande, construindo un proxecto gañador que chegue ás maiorías sociais, porque a política non vai só de ter razón, é necesario que a cidadanía nos dea a razón e para iso temos que chegarlles o corazón. O PP encantaríalle ver un BNG encasillado nos seus estereotipos e nas etiquetas que eles queren construir sobre nós. O que lle preocupa é ver un BNG que, sin renunciar a ningún dos principios do nacionalismo, avanza explicando dun xeito claro e pedagóxico as nosas alternativas. O que lle preocupa é que cada vez son máis os galegos e as galegas que nos escoitan e que están de acordo con nós, en que necesitamos poñer ao servizo do país o vento e non ao servizo do lobby eléctrico como queren facer con ese boom eólico depredador. Están de acordo en que necesitamos un tren do século XXI, loitar contra o cambio climático, ter a chave dos nosos cartos ou poder político aquí, porque cada vez hai máis persoas en Galiza que están fartas de ver como cando deciden por nós en Madrid, Galiza perde e nós queremos que Galiza gañe.